Aloe vera today. Moi boas, benvidas, benvidos a unha nova entrega, a penúltima xa, estamos a mes de maio, en xuño rematamos a tempada de Luns de Tea, deste programa Luns de Tea que copilota, bueno, pilota e copiloto eu, a nosa Melody Parga de Barreiros, bueno, no, dende algún sitio da Mariña, pilota este programa no que hoxe temos con nós a Antonio Rúa Saavedra, párroco de Santo André, e pode ser unha das persoas que máis sabe de Santo André agora mesmo. Me atrevo a dicir. Antonio, benvido. Tenho que decir eu algo. Benvido. Eu teño experiencia de que levo 6 anos ali. E claro, ves moitas cousas, e enamoraste do sitio, e investigas, e gustache meterte un pouquinho na historia de todo eso, porque é unha cousa pois, que canto máis te metes, máis queres saber, máis, non sei, máis sabiduría che comunica tamén aquelo. A historia tamén ten unha cousa que a historia, cando gusta, engancha, non? Como que nunca é suficiente. Sempre un quere saber máis. E vivir, claro, nun sitio así, pois é un privilexio, a verdade.
sabendo que tes ali, sabendo que estás nun sitio moi emblemático, unha historia moi fonda. Ao mellor máis lenda que a historia, pero, bueno, está todo así, digamos que mergullado unha cousa na outra, e tamén lle dá a súa gracia. Digo eu son dos que digo, Antonio, que as lendas, o sea, adoito dicirme iso a min mesmo, no? Que as lendas sempre algo de certo hai detrás delas, no? É dicir, cando alguén falaba de que no pasado había dragós, o mellor foi, a min gústame pensar, no, nese tipo, pois cavando, atopando ese esquelete de dinosaurio e dicindo, Dios, isto tiña que ser un dragón, isto botaba lume pola boca polo menos, co grande que é. E tal. E sempre penso que detrás dunhas lendas ten que haber algo de certo, no? Que pode ser o que haxa de certo detrás de moitas lendas que ten Santo André? Home, vamos a ver, é que, por exemplo, o conto popular, a literatura popular, as lendas, son unha maneira de transmitir a sabiduría. É unha maneira de facer patente algo que non é racional totalmente, pero sí que é real. Entonces, pois, ten que comunicarse dunha maneira, que é a través do conto, a través de unha serie de historias con símbolos, con cousas. Por exemplo, unha cousa tan así, como diría eu, vulgar como a erva de namorar, estáche falando de que en San Andrés de Teixido, en tempos precristianos, sabe Dios, cando no Neolítico, ou na edad da pedra ou do bronzo, ou do que fora, aí había culta a fertilidade. É claro, é unha cousa moi bonita, pois, de como chegou a nosotros, porque aí non hai arqueoloxía, nin hai moito menos literatura, nin documentación, pero se estáche dicindo a erva de namorar, que aí houve culto a fertilidade, en torno a unha fonte que estaba, que eu penso que tiña de especial, que era unha fonte que está moi cerca do mar, igual co San Bartolo, onde és tú, ali no San Cosme. Esas fontes que vertían, a vosa verte mesmo na playa. Verte na praia, sí. Este está un pouquinho máis para arriba, pero tiñan a súa maxia, que nosotros ao mellor non somos capaces de comprender hoxe, pero posiblemente fora unha fonte oracular no caso de San Andrés de Teixido, e esa erva, que por outra parte hai desde Foz hasta Ferrol, que é o carabel mariño, pero San Andrés adquire ten ese matiz de potenciador da fertilidade. Que é como a día de hoxe ven moita xente nova de mediana edad, vai. Eu sempre digo, e a xente nos fai gracia, que a xente casámonos ou casan só aos 40 anos. É claro, xa non está a ferramenta como estuveran 20. Entón, ter familia ao mellor xa non, a cousa non funciona tan ben. Xa empeza o arroz a ir pasado. Con 40 xa a cousa... É unha maneira de dicilo, vai, é que se entende ben. E moita xente tiña ben pedirlle a San Andrés. Moita. E xa digo, era unha tradición neolítica que de repente no siglo XXI cobra tamén auxe e sobre todo xente de Madrid, tú. De Madrid, ven unha cantidade chavalada a pedirlle a San Andrés para poder ter fillos. Pero quen vos dixo en Madrid que había San Andrés aquí en Teixido? Pois porque ven moito turismo tamén, entón o turismo escoita, infórmanse e tal, eso vaise por todo. Eu, os do Centro Galego de Madrid, tiven uns compañeiros no Centro Galego de Madrid que os pais eran daqui, viñan veranear todos os braus e todos os veráns van a San Andrés. Sí. Entón os fillos tamén teñen o costume de todos os veráns que veñen, teñen que ir a San Andrés. Se supoño que van propagando por aí, por Madrid o de... É unha vez... Conto moitas veces ali no santuario, que fai xa verá un par de anos, estando eu contando estas cousas, había un home, xa non era un mozo, xa era da miña edad, sentado ali escoitándome. E cando acabei de falar, dixome, oiga, padre, ¿puedo hablar con usted? E dixo, podes, home, porque non has poder. Cóntame. E dixo, es que lo estoy escuchando y le quiero contar mi historia. Dixo, mi mujer y yo no podíamos tener, no nos era fácil tener familia, probamos en varias clínicas de fertilidad, gastamos mucho dinero y no había manera, porque mi mujer, de 2 óvulos, uno estaba muerto. Vaya. Pero lo intentábamos y nada. Ya en uno de los últimos intentos, ya estábamos cansados, aunque teníamos muchas ganas de tener el pequeño,
alguien del personal de la clínica nos dio una estampa de San Andrés de Teixido. Y nos dice, mire, récenle a este santo, que es muy bueno para esas cosas. E dixe, como xa tiñamos a esperanza perdida, dixo, pois vamos a rezar. E rezamos e con toda canta devoción puidemos cas maus dreitas. Puxamos o santiño ali na habitación e rezamos todas as noites. E en el siguiente intento que se hizo, non sei se naquela clínica, se noutra, dixo, apañaron o pequeno, pero o máis bonito é que apañaron no óvulo morto. E os médicos non podían crelo. Dixo, isto é imposible, porque isto non sei que, isto non funcionaba, isto non tal. Mira, O señor, e les enseñamos, fue a San Andrés de Teixido, sácame de aí con esas tarapalladas, con esas historias, parece mentira de usted. Foi San Andrés de Teixido. E ahora venimos todos os años, paramos en Betanzos, me dixo, el peque ya tiene 13 años, e venimos todos os años a San Andrés de Teixido a darle gracia. Veían as lágrimas pola cara abaixo, má puños, pobre, jolín, Que eu digo, bonito. que oe, é unha historia chula, Mira unha cousa, tamén pode ser que seña polo spot este de un spot que fixeran en Ferrol Ortegal de turismo de Ferrolterra que era unha voz moi grave que decía existe unha historia que dice irás de vivo non sei que, sabes? Conta a historia e tal e agora vou contar ata 3. 1, 2, 3. E sale, claro, San Andrés, os cantís, a garita de Herbeira, claro. É que iso a alguén que vive en medio de cemento e chapapote, pois ao final préstalle vir tamén a ver verde e a ver mar e estas cousas, non? Desde logo é un paisaxe precioso. Eu digo-lles moitas veces cando chegan ali, se tedes que olvidarvos do paisaxe, se queredes metervos na historia desto, porque a captación do paisaxe é moderna. É un concepto romántico. Os nosos antepasados que viñan aquí non captaban o tema paisaxe como captamos hoxe. É dicir, isto supoñía un shock moi grande para a xente, para os peregrinos que chegaban aquí, porque este era o fin do mundo. É dicir, nos mapas antigos, naquela cartografía que había dos mariños, dibuixaban os dragóns, que me decías un pouco, e dices, se vas máis aló atoparás dragóns. E por aí non se pode meter un que cai, no fondo era como un conto dos pequenos para meterlles medo, pero había esa creencia. Este era o santuario do fin do mundo. Había o latinajo, que de feito hai un podcast que leva ese nome, que é Ixum Dragonen, que era onde non coñecían nada, onde era inhóspito, que non coñecían, incógnito. Era o mundo do misterio. Dibuixaban o dragón no mapa, entón Ixum Dragón. Era o caso este, por exemplo. E de feito, San Andrés de Teixido non hai moito que aprendí, que eu un antropólogo de moito peso, e de moito xenio, que é posiblemente a peregrinación máis antigua de Europa. Non de Galicia nin de España. Santiago? Non, Santiago non, San Andrés de Teixido. San Andrés é máis antiga que Por isto digo, é máis antiga que Santiago. Andrés é moito máis antigo, porque Santiago, o outro día veu unha peregrinación de Santiago, e contaba, e dixo, vamos a ver, a historia de Santiago, o redescubrimento dos restos é do século IX. Santiago, que me extrañou porque viña xente, máis eran xente da universidade, xe o sabedes por que se chama Santiago Compostela? E xo Campus Estela, por que é Campus Estela? Non, iso é unha lenda posterior. Chámase Campus Estela porque aquele era un compositum, un cementerio. Era un gran cementerio que quedou abandonado, encheuse de silvas. Entón, ali había un home que tiña unhas ovellas, que lle chamaban Pelagio. E vivía, había unha capilliña onde está a Plaza de Bastos. Sabeis onde está? Sí. Que está no sitio que ocupaba o Palacio do Conde de Altamira, nada menos. Por ali abaixo chaman as trompas, non sei se sabedes por onde é. Onde están os hortos agora? Onde está o apartamento da Virxen da Cercalo para baixo. Ali tocaban as trompas os paxes do conde cando chegaban para que lle abriran as portas. Bueno, antes de haber todo isto, ali había unha capilliña de San Félix de Solovio, lle chaman. E había un home que vivía ali, estaba ali cas ovellas, e el constataba que iba xente moitas veces para ali, para entre medio daquelas silvas, poñer velas e cantar cánticos religiosos. E iso era unha constante. E chegou un momento que foi dar parte ao obispo deso. Dixo, oiga, vide ver a ver que hai ali, que ali hai como un
mamotreto grande de pedra, e ali ven a xente poñer velas, e están ali cantando, e rezándolle, ali ao santo. Entón é cando empeza o fenómeno da peregrinación, me parece que chamaron o obispo Teodomiro, non podo xuralo, pero me parece que sí, que veu co seu séquito e efectivamente levantou ata preguntándolle a xentiña que iba a rezar ali de que ali estaba enterrado o apóstol Santiago, desde tempo moi antigo. Só que aquelo, pois digamos que se botou a bravo e a xente seguiu con outros temas e con outras historias e foi abandonando aquelo. E é no século IX cando se reactiva a devoción a Santiago, chega o rei de Asturias, que era Alfonso II, que é aquel home de pedra que hai ao lado da Facultade de Historia. Un rei que hai ali tallado. Alfonso II está ali porque é, digamos, co potenciador da peregrinación a Santiago. Pero estamos no século IX. Había tempo que andaba San Andrés de Teixido xa dando ao rabo nestes acantilados, porque San Andrés é unha peregrinación neolítica. Era a peregrinación que facían as almas dos mortos para ir a outro mundo. Que despois, cando veu o Xacobeo e colleu tanto auge que as peregrinacións a Santiago non eran o que é hoxe, que estaban... Hai un artículo de Cunqueiro que eu li xa fai tempo, que fala que ven desde o Cebreiro, que veu facendo o camiño, pero xa casi a xente se olvidara de que pasaban peregrinos por ali. Iso reactivouse ao largo do siglo XX. Claro. E que pasou? Que cando no Xacobeo isto foi unha explosión, o marketing que lle fixeron e tal, claro, houve quen dixo que, o cristianismo tal, tumba, aquí en realidad o que había unha peregrinación ao fin do mundo, que estaba en Finisterre. Entón sacaron a Arasolis e que había que ir hasta Finisterre, que ali é onde realmente acababa a peregrinación. Iso non é verdade. A peregrinación do fin do mundo existía, pero é San Andrés de Teixido, sin duda ninguna. Era a peregrinación que facía, era según os estudios que hai do mundo celta, que son cousiñas que hai que collelas así con pinzas da roupa, porque hoxe chamanlle celta a calquera cousa. Sí. Tentas historias celtas, sácalas de debaixo das pedras, pero é moi pouca a información que temos desa época. Pero unha información segura é o culto ás pedras, porque son concomitancias que temos o norte de España, coa Bretaña francesa e máis que as Islas Británicas. Ali teñen os Tonxens, que lle chaman, que dicen que é o ombligo do mundo, o centro do mundo, funcionaba como a eso. Sabe Dios que sería. Se sería un templo, sería un calendario. E na Bretaña francesa, que a quen non fora por ali, recomendo vivamente, é un sitio precioso, de pico a fondo. Está cuidado, que dá gusto. E ves o culto ás pedras tamén nos círculos de Karnak ou de Karna, que tamén é un misterio, pero esta xente, estes chantos de pedra que hai por aquí, que quererían significar isto? Pois hai outro tema das pedras, que ten un libro moi bonito Castelao, que escribiu e pintou, non el, que era pintor, como sabedes. As cruces de pedra na Bretaña. Os cruceiros son auténtico un canxe de camariñas, Está a pasión de Cristo tallada con todos os episodios, con todas as señales e detalles por Bretaña adiante, que perde o gusto con velos. O culto ás pedras na nosa terra materialízase en 3 barcas, hai algunha máis, pero 3 son as principales barcas que facían o viaxe ao outro mundo, desde a costa galega. Esas barcas temos en Teixido, que é unha gran pena, un xeixo grande, en forma de barco, que está así un pouquiño apartado da ribeira, e que se cristianizou como a barca de San Andrés de Teixido. Na que chegou. Que San Andrés de Teixido veu nesa barca a San Andrés. E incluso vas aprendendo cousas. Fun unha vez a Río Torto, visitar ali uns conocidos que teñen un taller. E había uns rapaces da Veiga. Xa ali chaman a Veiga a Vegadeo. Vegadeo. E os non feligreses meus, encontrámonos ali, como che vai, como non, estás en San Andrés, estou. E dixeron, fomos nosotros, xa hai ben anos, cando era eu pequeno, e trouxemos unha erva de namorar, que ainda debe estar pola casa, dixo que a puxemos nunha maceta e prendeu, E dixo que esas ervas
eran as ervas ás que se agarrou San Andrés cando chegou a Galicia, que lle deu a volta á barca, e para non afogarse, agarrouse ás ervas de namorar. Tio, mira cantas cousas aprenden que vin a E fuches a aprender a Veiga. a Río Torto. Eso está super. Despois, preguntando, había esa lenda de que a virtud que ten a erva de namorar, claro, son cousas que van surxindo ao largo da historia. Adición, sí. É que San Andrés, a punto de afogarse, agarrouse aos terros da erva de namorar Mira ti, de onde lle ven, a fundirse no mar. Bueno, mira ti de onde lle ven o especial a erva de namorar. sí, eu que sei, son construcións que se van facendo ao largo da historia. E además, cousas que non sabemos o que son, pois inténtase buscar unha interpretación dunha maneira ou doutra. A barca está ali, a barca en realidade é a barca de Caronte. Era a barca que levaba as almas para outra vida, para outro mundo. Outra barca que facía ese viaxe, bueno, outro viaxe, era como unha línea de autobuses. A de San Andrés iba a outro mundo, levar os mortos e volvía. O Castromil das ánimas era. Efectivamente, por chamarlle de alguma maneira. Outra moi conocida é a Virxen da Barca de Muxía. Ah, Era outra barca que facía o trayecto entre outro mundo e este, que neste caso é un trasunto do Pilar de Zaragoza, porque trouxo a Virxen María á costa galega para animar os primeiros discípulos de Santiago na primeira evangelización. Porque eu explico, ás veces salió a xente que ven ao santo, eu cos galegos debíamos ter a cabeza tan dura que non había evangelio que nos entrara nela. E Santiago xa debía estar a punto de embarcarse palo. E tu a Virxen María darlle e poñer as cousas en marcha. É unha lenda, pero é unha lenda moi bonita. E ás veces que ven moita xente de Madrid, que é o que decides vosotros, atraída en primeiro lugar polos acantilados e polo sitio tan bonito, non me cabe duda ninguna, pero tamén pola maxia do sitio, porque sitios bonitos en Galicia, gracias a Dios, hai nos a montós. Mira que nos di Tais, temos unha seguidora aquí que nos di os madrileños pillan calquera excusa para sair dali. Tamén é certo, tamén. E sobre todo despois da pandemia. Claro, non vemos. Pero outro tanto habíamos facer nosotros. Pero foi o meu conto que estaba dicindo. Que veñen polos paisaxes, pero tamén pola maxia. Sí, pero contolles unha historia que non a saben. Hai unha iglesia no centro de Madrid, no mismo centro, que está entre a Porta do Sol e Ópera, a calle Arenal, que é aquele camiño que baixa por ali abaixo. Hai unha iglesia que ten unha torre grande das máis primitivas de Madrid, que lle chaman San Ginés. E di, cando volvan ustedes a Madrid, faigan un favor. Vayan á iglesia que la cae ali, entren pola porta, e a segunda capilla cae á esquerda, según se entra, é a capilla da Virxen da Barca de Muxía. A xente quedase ca boca aberta. Se que pinta ali a Virxen da Barca de Muxía. É que era unha capilla fundada un cabaleiro de Santiago. E vese, hai un cuadro precioso. Eu sempre que vou a Madrid vou na ver. E rezolle ali un cachiño, porque me gusta que é un cachiño de Galicia no centro da capital de España. Además, xa vou ir o mércores que teño libre, que é San Isidro, aquí en Madrid. Eu estou en Madrid, Antonio. Xa non dirás. Hai no ático do retablo, hai unha pintura grande, está a Virxen da Barca chegando na súa barca a Galicia con os ángeles, está Santiago esperando arrodillado cas maus dreitas, ca súa vara así arrimada ao ombro, e ten un detalle moi curioso, que é un cuadro que seguramente foi copiado de gravados antigos, e ten en toda a pedra que hai, onde está Santiago arrodillado, están os famosos petroglifos da Costa da Morte representados con pelos e señais, cuyos petroglíficos, que eran xeroglíficos, xa non se conservan porque barreu todo o salitre do mar e a erosión da auga. Por eso, tú se queres estudiar hoxe os petroglifos de Muxía, tens que ir á porta dos estudialos. Vou parar un momento, porque aquí nesta rede de Twitch, onde estamos transmitindo agora, métense raids, é dicir, outras canles que estaban transmitindo, métennos a súa xente, que tiñan vendos a eles, a nós. Entón, benvida a toda a xente que nos acaba de meter, fica coa bola, moitas grazas pola raid, poría algún, bueno, voulle dar un aplauso á xente que nos meteu a raid, e
E dicirvos que estamos falando con Antonio Rúa, que é párroco de Santo André, de toda a maxia que ten arredor o santuario, porque é un santuario, verdade? Eu sempre tive en dúbida se é capela, santuario, é un santuario de Santo André, non? Un santuario que despois transformouse na principios do século XX en parroquia. Fixos o cementerio, deslingaron os libros da parroquia de Regua, que era onde estaba unida, e hoxe é parroquia separada da outra. É unha parroquia con todos os seus atributos e as súas historias. Pero é santuario ante todo, porque parroquia é para aquela xente que vive por ali ao redor. Pero o santuario é para todo o mundo. É para todos. Claro, porque aquí ven xente non só de Galicia, Aquí ven xente de todos os cantos sitios, hasta dos últimos galimboxos do inferno. Chega xente. E como é que non está tan sumamente explotado como a outros, non? O camiño de Santo André. Non está explotado. E además que chama a atención a todo o mundo Mellor, que así non hai overbooking. O contraste que hai entre a categoría que ten, a fama que ten, e a humildade do sitio. Porque é unha iglesiña, ai Dios, é moito mellor a iglesia de Santo Tomeu, de San Adriano ou de San Xorxe. Aquela. Sí, son máis grandes, sí. É unha iglesia moi humilde, feita ali, que hasta está feita así nun barranco, e vai así cara abaixo, que ainda me pregunta moita xente, e isto, claro, pensan que é un simbolismo máxico, dixo, aquí non chai tal simbolismo, che que está feita nun barranco, e houve que facela así, porque daquela non había paleadoras, nin había os medios que hai hoxe para rellenar os furados. Tamén perdeuse, porque antes sí que a xente maior sí que había isto de ir andando ao San Andrés. É que non había... Meus abuelos foron, por exemplo, e había guías que levaban aos grupos. Non había carretera. De San Adriano, eu penso que viña todo o mundo. Cando era un pequeno, bueno, un pequeno non, que xa era un mozo, que me acordo que perderamos o coche, e estaba o coche de canceleiro pitando a porta de Gaioso. É un parente meu que vivía comigo, José da Bota, lle chaman a máis eu, correndo, daban as pernas para non perder o viaxe ao San Andrés. Chegamos espernados ao chao en baixo, porque pitaban, porque claro, estábamos apuntados, que ben o pasáramos naquel viaxe, Dios mío do céu. Viñéramos a San Andrés, acordo coméramos en Valdoviño, e era a víspera do San Juan, e fóramos a acabar o día á Coruña. Había unha gran procesión de carrozas representando bruxas que levaban queimar, e unha historia, bueno, viñéramos máis contentos para a casa, con anécdotas que non se poden contar aquí, pero que... Bueno, de Coruña é Recuncho Gamer, que tamén nos acaba de meter unha raid. Moitísimas gracias pola raid aos dous, a Fica coa bola e a Recuncho Gamer que nos meteron. Estamos aquí falando con Antonio Rúa, párroco de Santo André. Eu íbache facer unha pregunta, porque falabas antes do culto ás pedras. Está incluído nese culto ás pedras eses montonciños de pedras que se fan nos miradoiros antes de baixar mesmo a Santo André? Que significado ten estes montonciños de pedras? E, home, eses son os famosos amilladoiros. Que antiguamente, no caso de San Andrés, cada pedra simbolizaba unha alma. Entón, os peregrinos levaban as pedras simbolizando a outra persona que non puido vir de viva. E iban as amontoando. Iso despois, co paso dos anos, transformouse noutra historia, que era que como San Andrés estaba alón baixo, quixérase facer unha iglesia no pico da Capelada e a xente amontoaba as pedras para ali para non ter que baixar en baixo. Xa unha interpretación moderna do tema. En realidad, eran os montos das pedras que significaban as almas. Iso non é solamente de San Andrés de Teixido, hai non máis santuarios, non solamente cristianos, senón tamén de polo mundo adiante. Non hai esta idea tamén de que se di que, non sei que tradición, é que non sei se é algo bíblico ou tradición fora da Biblia, que se di que no fin do mundo falarán as pedras, entonces que se deixan como testimonio de que ti estiveches ali como bon cristiano ou algo así. É unha mistura de cousas, sabes? Unha mezcla, sí. De interpretacións e de lendas. O milladoiro máis famoso que hai é o milladoiro de Santiago, que é a ciudad dormitorio esta que hai indo para Pontevedra.
porque aí había un amilladoiro onde os peregrinos iban amillando. Amillar é xuntar. Xuntar cousiñas pequenas para facer unha cousa grande. Vosotros non vos acordáis de facer a manteiga na ola da manteiga. Tú acordaste? Eu ainda fai miña mai a veces, Pois a manteiga, tú tens que darlle. É cando, antes de facerse, dice, está amillando. Porque empezan a facer os boliños de manteiga. Está amillando e vais facendo a bola de manteiga. O amilladoiro son tamén esas pedriñas que van facendo a montaña. montaña. É un exemplo, así para que se entenda. O amilladoiro. En San Andrés hai, penso que hai 3. Eu 2 sei onde están. Despois hai outro noutro sitio que yo ollo por ali aos veciños, pero nunca o vi. Un está Xusto antes de baixar, na costa de esta a que hai de Escalós. un está á beira da carretera en riba, que ainda lle xantaron unha palanca cunha cruz. Sí. E aí a xente sigue levando pedras para ali. Outro, que está morto, por decir de alguma maneira, está no antigo camiño que baixa, que lle chaman a Costa Pequena. Ali ao lado, hai que parece que ten unha cruz de pedras, se non me equivoco. É tamén un montón de pedras. E hai outro máis noutro sitio, que eu ese nunca o vi. Por ese camiño era polo que se accedía a San Andrés hasta os anos 70. Pola Costa Pequena. A Costa Pequena. Despois a Costa Grande é outra que hai que está calzada. Que non é unha calzada romana, nin é unha calzada medieval. Igual que a que baixa de Lindín a Mondoñedo. Sí, como con pedras. Efectivamente. Chamanlle a Costa Grande por ali abaixo. Pola Costa Grande baixei eu unha vez. O ano que o fixen a pé, o camiño, porque eu fun dende a Lobeira, que é onde vivo eu, ata San Andrés, temos 25, 27 kilómetros, por aí anda a cousa. E baixamos pola Costa Grande, porque a Costa Pequena estaba un pouco impracticable. Pois esa, a pequena van a restaurar agora, van poñela un pouquiño, porque incluso ten as pedras igual co camiño de Santiago, que hai camiño de San Andrés. Está señalizado desde o mosteiro do Couto de Ferrol. Está eu sei que hai en internet hai tracks dende a Praza de Armas. Hai os tracks estos de GPS dende a Praza de Armas. Pois desde o Couto hai as pedras estas como as que hai no camiño de Santiago, que en vez de ter a flechiña amarela, ten un peixe. Un peixe colorado ou de outro color tamén. Sí, sí. E ese trallato podes facelo, se és novo e tes as pernas lixeiras, nun día. E se queres ir un pouquinho máis a modinha, disfrutando do viaxe, en 2 xornadas falo. Mira que nos di Consuelo que di que ela hai 60 anos levou unha pedra para eses pilóns, para eses milleiros que falábamos, eses milladoiros. Hai moitas interpretacións do tema da pedra. Mira, antes os peregrinos que iban a Santiago, eu oinlle unha persona do meu entorno, que xa morreu hai moitos anos, que fixera o camiño desde Mondoñedo con unha pedra metida na boca. E fixera sin cartos, que non é dicir saca a tarxeta e sin cartos, iban pedindo limosnas, que é a auténtica peregrinación, tanto de Santiago como de San Andrés do que seña. Era unha peregrinación penitencial. E para non falar, para facer esa penitencia, levaban a pedra na boca. Que iso tamén era outro tema da pedra. Levábano como unha penitencia ou cargando con ela. Outro día en Mondoñedo, na casa dunhos amigos meus, que xa mo contaran, xa había tempo, recordaron cunha velliña de Mondoñedo, que estaba enferma de cáncer, tiña moita fe a San Andrés de Teixido e foi no coche hasta Chimparra, que era hasta onde había carretera. Que Chimparra é un barrio de Santalla, dunha parroquia que levo eu tamén. Había unhas tabernas, ali a xente deixaba o coche, surtíase de algún refresco, ou traeríano da casa, e desde ali iba andando, todo pola costa arriba, depois pola costa abaixo. E dixo que iban unhas zocas de madeira. E que chegara cos peiños sangrando a San Andrés de Teixido, de ir nas zocas todo por aló, veña moi enfermiña que estaba. Dixo, veu para a casa cunha sensación tan boa de que iba a curar, pero claro, para o viña ou sei xa se morreu do cáncer, se de vella, pero é un testimonio moi bonito de fe. É dicir, unha persona que foi con fe, con os medios moi pobres. Bueno, a xente estaba feita a andar nas zocas, non é como as foreu agora, que había de facer os pés malamente. Xa tiñan algo, pero chegou a proviña cos peiños sangrando ali. E moitas mulleres, que ainda eu xa conocín algunha que ven ás veces a min, xa dice, eu fui unha delas. Non hai moito, a muller moi bella.
baixaban a costa pequena de Rodillas, que eu non sei como facían, porque materialmente é imposible. Tú se baixaste por ali abaixo, porque ten un Sí, é moi reino complicado. É moi peada, joder. que eu penso que tiñan que baixar de costas ás recuas, porque Sí. senón é que Atrás. Sí, é que senón mataste. caías de fuciños. Pois baixaban, Pero que dor. e sobre todo, cando a Guerra de España, ofrecéronse moitas mulleres a baixar pedíndolle ao santo que lles volvera para a súa casiña sanos os homes e os fillos que estaban no frente da guerra. Moitas, che contan os vellos dali, xente dun lado e do outro, xe miña mãe ofreceuse por meu pai e por meus irmãos. Miña tía, miña abuela ofreceuse por un fillo que tiña no frente ou na batalla do Ebro ou en Talavera de la Reina, onde fora, pero unhas grandes valientes. Que naide dice baixaron os homes de Rodillas. O sea, eran sempre as mulleres. Era un rol, como eu tiña a muller, de intercesora diante da divinidade, ou que fora, pero unhas grandes valientes, porque non baixaba calquera por ali abaixo, E despois, nos anos 70, fixos a carretera, cae hoxe. Que a fixeron porque San Andrés estaba moi aislado, se Galicia estábamos aislados, imagínate San Andrés de Teixido. San Andrés había que baixar por aqueles galimboxos abaixo, que eran unhas corredoiras. Que eu, tal e como está hoxe, eu penso que non baixaba un carro, Baixaría unha caballería. Pero un carro non se teria baixado por ali, un carro destes caliantes de Xunguilas Vacas. Aí houve un cura que foi o que transformou San Andrés de Teixido no que é hoxe, que se chamaba Don Julio Ladra, que morreu e lle fun eu ao enterro pouco tempo hai. Non sei se lle fixeron o cabo de anos se está ainda por facer. Bueno, que son 3 irmãos curas, que eran de Villalba, dun sitio que lle chaman, non me acordo como, Belesar ou Cudesida, non sei como lle chaman. E era o máis vello morreu, que era o cura de Santa Cecilia de Ferrol. Este morreu sendo cura do asilo de Piñeiros, en Narón. E o outro é o cura de Naraío, que é un cura moi conocido. Zahorí. Zahorí. É verdade que non me acordaba do nome, que busca a auga cun caragullo. Pero non é de Naraío, é o cura de Igrexa Feita. Bueno, de Iglesia Feita de Naraío. O que é Zahorí, vamos, eu tiña que era o de Igrexa Feita, será o de Naraío tamén. Señor, que nunca me acordeu do nome. El fai un galleto cun salgueiro, Sí. el vai andando. Eu teño moitos feligreses que lles buscou o pozo, Buscou moitos pozos ali, Vai andando, e há aquel ramallo que leva na mão, empeza a recacharse, cando hai a recacharse, e ali é onde hai que afondar. E é moi certo, que non se equivoca. Agora a prova vai vello como aos camiños, xa non sei que xa non anda con eso, pero moi conocido e moi buscado en toda a comarca para eso. Non sei se chama Don José, se Don Manuel, se como lle chama. Ainda tuve un outro día con ele en Mondoñeza. Ainda anda dereito. Pois o irmão foi cura de San Andrés de Teixido e máis de Régua. Cando se fala de San Andrés de Teixido hai que falar de Régua. Régua é unha parroquia que hai detrás dos acantilados, que era a matriz de San Andrés. E era dependiente de San Juan de Puerto Marín, dos caballeros de San Juan de Jerusalén. Mira o que nos di Ana Belén Gundín, que di, ese cura foi o que puxo en valor Santo André. Si, Don Julio. É que San Andrés, mira, e todo o que vedes ali non había. Había unha iglesiña moura, a casa do cura estaba pegada á iglesia, que despois tirouse, porque había que pasar así por un túnel por debaixo da casa. E aí eu penso que foi un obispo que veu facer a visita e mandou tirala, porque a parte de baixo da casa eran as cortes, como en todos os sitios. E claro, tú entrabas na iglesia e cheiraba a esterco. Pero é que a xente que iba ali á iglesia non lle cheiraba mal, porque lle cheiraba o que cheiraba a súa casa. Claro. Pero o obispo, como non tiña esterco na corte, pois debeu lle unir moi mal e mandou sacar dali a corte. O malo é que, como non se manexaba diñeiro, que daquela manexabas especie, claro, os peregrinos que viñan ofrecidos traían uns conexos, traían unhas galiñas, traían un cochiño, traían un xatiño, traían unha ovella. E según entraban por ali abaixo, deixaban a galiña no galiñeiro, o conexo na conexeira, o cocho na corte, e despois ao tirar aquilo xa houve que transformar o sistema de limosnas e xa non había onde metelo o que se traía. Bueno, o caso foi que todo o que vedes empedrado por ali non había tales pedras, aquilo era unha lameira. Todo, e as escorras das cortes baixaban por aquel camiño por onde se baixa. Claro. Imaginai-vos eso. Unhas casiñas mouras, cunhas contras, como a Folgueiro, o sal onde son eu, ou que sei eu.
Estaremos falando case ata finais dos 70, seguramente. Posiblemente. E aí ese cura contactou con don Manuel Fraga Iribarne, que en paz descanse, que era o ministro de Información e Turismo. E entre os dous transformaron San Andrés. Puxeron a traída nas casas, puxeron a luz, puxeron os cuartos de baño, pintaron a iglesia dunha maneira desafortunada, porque don Julio debeu recibir algunha postal de Tenerife e decidiu poñerlle esta estética isleña, canaria, que tades vendo, a San Andrés de Teixido, un mala hora, porque isto non é galego. Eu vin algo parecido polo Valadouro, pero non é exactamente igual. E agora, claro, non pode sacalo, que non che deixa patrimonio, por un asunto que lle chaman a inercia histórica. Porque tú agora chegas aí e identificas eso matemáticamente con San Andrés de Teixido. Eu fai unha foto aí, con esa parede por detrás, aunque non se vexa máis nada, e tú sabes que todo en San Andrés de Teixido. E, de feito, a fonte tamén está A así. fonte tamén ten un encintado, sí. Aí colleron de caldeira de paleta e enzoufaron todo o canto, colleron por diante. Que se vos fixades, os que ides ir de mortos, se non fostes de vivos, que agora che pasarei, Antonio, unha pregunta que nos fixeron polo teléfono, se vos fixades, aquí dende a fonte, se mirades encima, en riba xusto da fonte, que hai unha palmeira, detrás da palmeira vese o campanario do templo, da igrexa, sí? Vale, vou lanzar un comentario que nos fixeron polo WhatsApp, vale? Mandáronos un comentario polo WhatsApp, voucho lanzar para que os coites e que nos des resposta. El falle, esta persoa, este seguidor, Diguito, falle a pregunta a Melody, pero vai tamén para Antonio, seguramente. Entón, vamos a dar. Boas, Melody. E que opinas logo de San Andrés de Teixeito, que si vas de vivo, non vas de vivo unha vez, vas de morto 3? Neñas, saúdos. Boa. Como é o tema este de que se non vas de vivo unha vez, vas de morto 3? Isto como xurde? Bueno, en realidade, a San Andrés de Teixido vai de morto que non quixo ir Que de non vivo. foi de vivo. Ese é o dito real, non? Sí, despois uns dicen 3, outros 4, outros 18. Vas de morto se non fuche de vivo. Efectivamente, eu ás veces digo os que veñen de fora van decir os gallegos están moi mal de la cabeza, neste sitio e non estamos tanto como parecemos, porque eso está falándonos dunha realidade precristiana que era o paso dos mortos por San Andrés de Teixido. É dicir, tu morto tiñas que pasar. É dicir, se non vas de vivo, vas de morto. Vamos a ver, eran 2 e 2 son 4, según esa lei, digamos, que máxica do San Andrés. E ven de aí, non ven de outro sitio. Por aí pasaban os mortos para ir montarse nesa barca e coller o viaxe, que según os eruditos do tema, identificaban xa os mediterráneos, que o mundo mediterráneo conocía moi ben isto, porque era un camiño moi andado, que era o camiño das Casitérides, que aquí é onde viñan buscar os taños, para xuntar co cobre, me parece, para facelo, se non me equivoco, para facelo bronce das estatuas, estas cousas. É dicir, conocían perfectamente, Estrabón e todos estes falabanche daqui, como a falar eu de Foz ou de Vilanova ou de Santa María Maior, porque pasaron por ali moitas veces. Entón, nese imaginario mediterráneo, pois aparecen moitas historias destas. E unha delas era que identificaban a Isla dos Mortos cunha isla de Irlanda, que ao parecer debía estar moi poblada de monumentos megalíticos ou funerarios. Entón había a cousa que os mortos iban dar ali. Era como un trasunto do paraíso cristiano. Sí, eso escoitei no eu, nunha exposición que fixeron no Gaiás, que o paraíso dos galegos cando morrían era Irlanda. Había unha folla dun códice que estaba moura como o cu do pote. E iso que eu non sabía da existencia deso. E efectivamente falaba incluso dunhos héroes desas sagas irlandesas que falan de que mandaron os fillos, non? Breogán e os seus guerreiros foron conquistar Irlanda. Estou falando moito de memoria, Dice os fillos de Mil. E dice que cando os druidas dos despenadeiros de Irlanda viron vir as naves, esconxuraron o nubeiro
para que tronara, para que viñera a tormenta, e sei que as naves foron a pique. E un dos héroes que caíron ao mar, sei que botou así a cabeza de fora e ao mamau e dixo: edes vir verme de morto. Non, edes de vir verme de mortos á miña casa. Que soa un pouquiño a lenda de vai de morto tamén, que non foi de vivo. Eso estaba na folla moura que sabe Dios os siglos que tería nesa exposición. Despois o de se non ves de vivo unha vez, ves de morto tres, eso diríanos xa a xente das rosquillas O número 3 é un número sagrado da tradición hebrea. O 3, o 7, o 12, o 40. Entonces, pois, ao mellor, ao cristianizar esas tradicións, pois quixeronlle poñer o número 3, que é o número da Santísima Trinidad tamén. Pasa como aos 3 caños da fonte. Que, por certo, a auga pode ser... 3, 7 noutras fontes tamén. Son eses números. A auga da fonte de San Andrés é potable. Non ten mal ningún que non se poida beber dela. É porque pon non potable logo. Porque ao non estar clorada, a Xunta de Galicia obliga a poñer un letreiro de que non se pode beber. Demais, esa auga non ten problema ningún, porque nin hai agricultura, nin hai abonos nas terras, nin hai cousa bendita. Porque iso todo acabou o goberno con todo xa fai moitos anos. Non hai escorras das cortes, como había algún día, esa auga é auga moi limpia. Pode ser, ou eu bebo, non fai mal ningún. Vamos facer unha reivindicación aquí, porque sei que o párroco de Santo André sempre ten unha guerra coa xente que vai ali lavar as feridas ou lavar o mal que queire quitar con esa auga milagreira e deixan o pano ali amarrado ou tirado. Que lle dicimos a esa xente? Ese era o meu antecesor. E tiña unha guerra cos cas, que non podía velos. Estaba todo cheo de letreiros, prohibido cas, prohibido cas, prohibido cas. E logo veñen tantas mascotas como a xente. Como vas prohibir os cas ali? Son máis que veñen os cas máis guapos, máis os animales moi fieles, hombre, moi cariñosos. Pero houve algunha vez tradición de deixar panos ali ou é algo recente? Vamos a ver, que é algo que está moi vinculado a Galicia. Eu acordo... Sí, porque noutras fontes hai, en outros santuarios sí, pero San Andrés non sei... O malo, porque este home non quería que se puxeran os panos, porque a xente deixou de usar panos das maus de tela, como tiñamos todos, e agora leva pañuelos de papel, ou servilletas. Claro, tú colgas eso ali nos ramallos, chove, e iso todo queda unha baballada, que claro, cando colgas moitos parece un espectáculo de Halloween, é dicir, unha cochada. E claro, non quería... E de feito, hoxe, iso, porque ele anduvo cortando os árboles que había todos pola fonte para que nada colgara ali nada. Pero ahora a xente leva os do lado de baixo. Unha alambrada que hai ali. A alambrada, sí. Sí. O mal é que, claro, ali colganse panos, mascarillas, calzoncillos, calcetís, destes cousiños de cambiar os nenos por entre as pernas, como se chama? Cueiros. Os cueiros. Cueiros. Os pañales. Para nosotros os cueiros chamamos xa das berzas, pero sí. o pañal, vai. Pañales, sí. Claro, e iso é un espectáculo dantesco. Xa tuvo que vir o ayuntamiento polo menos unha vez sacar todo dali porque é antiestético. Eu, se fora os que teñen os postos, eu vendería panos de algodón para vender. Sí, os que pasan por aí xa lles ofreces. Sí, era unha posibilidade de hai sin explotar. En Galicia, mira, San Andrés de Teixido recolle moitas tradicións. Porque, por exemplo, de cada sitio traen a súa tradición a San Andrés. Eu, por exemplo, unha vez, aí atrás viñeron unha familia e dixeronme: señor cura, deixame o santiño para facer a rogación. Claro, eso dice outro cura, diríalle: mira, vai rascar a barriga por aí abaixo. A xente de Villalba, de Lorenzana, do Valadouro, de por aí, vamos ao San Cosme da Montaña e paseamos o santiño, facemos a rogación 3 veces, 4 alrededor da iglesia. Eu, cando me ven xente desta, sei que son da miña terra. Sí. E dixo: vamos a ver de onde sodes vosotros, ó. Xo somos de Estelo de Mondoñedo. Xo xa me parecía a mí, porque claro, xo facémoslo nosotros ali co San Cosme. Pero a xente que ven ao San Andrés quere pasear tamén o seu santiño alrededor da iglesia. Eu doullo, por supuesto. Que é unha cousa, pois, moi tradicional nosa. O dos pañuelos. O dos pañuelos, eu penso que está por toda Galicia. Porque eu recordo... Agora xa non hai nada deso porque puxaron unha canteira ali e levou todo xuda, xa non se sabe nin onde estaba a capilla, nin a fonte, nin nada.
os de Santo Mé, íbamos a Santa Mariña, a Santa María Maior. Sona xa ti, sí, ou. Que era unha capilla que había nun sitio que chaman o Moural. E había, que era un sitio precioso, con uns castiñeiros, unhas casas antiguas, aquilo parecía que se parara o tempo ali. E había un carreiriño, íbamos meu tío, e máis un Tomás da Xastra, me parece, ou alguén de Louriano, íbamos un grupiño de peregrinos que íbamos á misa de Santa Mariña, e íbamos á fonte. E eu non sei se me mancara, eu sei que me pasara, eu levaba o meu pano, e pasáranmo por onde me doía, e quedou o paniño colgado nuns ramallos dun castiñeiro na fonte da Santa. Iso facíase no Porto, iso faise no San Pedro Fira Pontenova, iso faise por aí en moitos sitios. En San Claro, San Fins, Esteban aquí. en Cabana de Bergantiños, San Fins do Castro, facíase tamén o do español. Claro, esa xente que ten esas tradicións locales trainas a San Andrés e fainas a San Andrés. É que iso non é daqui. É daqui porque non vai ser daqui. É daqui igual que é de Mondoñedo, que é igual que é de Rías Baixas. O mal é que, claro, cando se convirte nunha porquería, sabes, Claro. de metralla ali xunta de prendas Claro, xa. Mira, dinos, porque temos un chat tamén que nos están escribindo e tal, entón dinos, Tortújome, entrei tarde, desculpas se xa o mencionastes, de cando son as primeiras referencias das que se teñen constancia do lugar? Eran, dixéramos, de antes de Cristo, non? Espera. De Santiago. No. Antes de Santiago era. É que xuntamos unhos Ah, contos porque xuntamos o Neolítico co... Claro. Juntamos unhos contos cos outros e non acabamos ningún. Constancia documental. A primeira constancia documental que hai de San Andrés de Teixida do siglo XII. Do século XII. Do século XII, nun documento en que o señor feudal daquelas terras, que era o conde de Traba, que era o máis potente que había en todas as mariñas, cede o mosteiro de Teixido, non lle chama San Andrés, cede o mosteiro de Teixido á Orden de Malta, que están aquí desde o século XII hasta o XIX, en que os votaron para a desamortización eclesiástica. Vale. É que eu teña constancia, é a primeira documentación, que fala dun pequeno mosteiro, que é moi curioso, porque donde hai mosteiros, hai na redolada toda, cando hai escrituras, aparecen os abades dese mosteiro firmando, porque eran autoridades. E neste non. Neste non aparece abad nin abadesa de Teixido en ningún lado. Ese escrito, Antonio, onde se pode atopar? No Museo de Mondoñedo? Non, que va. Iso debe estar no Archivo de Galicia ou na Biblioteca Nacional. Ahora mismo collesme así un pouco que non o sei. Non, era curiosidade, nada máis. Sí, eu sei que o hai. O sea que documental do 12, pero real, é dicir, de antes non hai nada. Que eu sepa non, tú. A nivel de documentación. Non hai ningunha marca no templo que diga que é de antes desa época? Non. O templo é do século XV, de finales. E non hai nada ali, porque tampouco non se fixaron prospeccións arqueolóxicas, que eu sepa, pero non hai nada de antes do XV. Tú, claro, tú ves a iglesia está moi transformada. A iglesia, vamos a ver, o máis antigo que se conserva da iglesia de finales do XV, a parede do norte. O norte é a parte abaixo. Bueno, eu chamo-lhe o norte, porque para min o norte é Foz, desde Lorenzana, pero aquí o norte non é o Atlántico, que é para o outro lado. Vale. Norte, sureste, noreste. Vale. A parede do noreste, que lle chaman a parede da epístola, según o lenguaje eclesiástico ou de historia do arte, sería a que está cara a casa, non? A que vai por ali, efectivamente. Contra a casiña blanca. Contra a casa, sí. Vale. Esa parede é a máis antiga, é a única que se conserva da iglesia de finales do XV. Ten unha peculiaridade, que conserva unha porta arquitecturizada, que era a primitiva porta do santuario, por onde se entraba. Que é moi curioso, porque está feita a finales do XV, pero é que en Galicia, a finales do XV, ainda estábamos co románico e co gótico, porque estábamos separados do resto da península, había moi pouca comunicación. E, además, cos canteiros, e a espiritualidade galega identifícase moito co románico, cos estilos artísticos medievales, porque son estilos, digamos que, da penumbra, da espiritualidade, da concentración, e aferráronse a eso hasta o siglo XVI.
E en Galicia hai moi pouco plateresco. En Santiago, e na zona da raia con Portugal, porque influiu moito Manuelino, tú se estudiaste historia do arte, ben non sabes, como a mí. Pero que en San Andrés apareza unha porta desta época, neste momento, é un milagro, porque non había camiño para chegar, pero ten a súa explicación. Os patronos deso eran os señores de Andrade, que foron os heredeiros do conde de Traba. Aí houve moita guerra entre eles e os cabaleiros do hospital de San Juan de Jerusalén pola percepción das limosnas, querían mandar uns, querían mandar os outros, e aquilo era unha revoltina, non había quen se entendera. Pero os señores de Andrade tiñan como signo de clase o seu arquitecto. Tú, por exemplo, basta Cerdido, basta que ao redor, basta unha Santa Margarita que hai algún indo para Ferrol, que todo isto era patrocinado por eles, e tamén parece que a iglesia das Somozas é por ele adiante, é ves o mesmo estilo. É dicir, era un sello de claro, como hoxe vestir unha marca de roupa determinada. É dicir, tú se tes certo prestixio, visteste dunha maneira, tes unha marca de coche, tes un estilo de vida. Pois o estilo artístico era tamén o marchamo destas casas feudales, digamos que ilustradas. Por iso en San Andrés, claro, estes tiñan un arquitecto iniciado. E de feito, non debía ser calquera, porque hai unha pedra pousada ali ao pé onde miso eu, que naide sabía o que era. E chamaban o Oni, non o Omni. O Oni, o obxecto non identificado. E é moito... Claro, é que é unha cousa moi rara, porque despois foi reutilizada en sucesivas épocas, porque en Galicia aproveitamos todo para o que seña. E esta pedra, claro, tú chega ali calquera e dices, a ver, que che parece que é iso? Todo o mundo dice, é un capitel. Xo non é un capitel. Non sei, chamanlle de varias maneiras. E unha vez xa fai anos que tuvera ali axudando ao cura que había, que eu estaba delgado, era un mozo delgado. E un día marcharon ao cura de viaxe. E dixen, e non ia pasar detrás do altar a ver que hai aí. Porque detrás do altar consérvanse pinturas murales. Pero hai un secreto para pasar. E a min alguén me dixera do secreto que agora cando quixen pasar, deu-me quedar con el. Que é moi difícil buscarlle a caravilla, é unha porta que se abre detrás dun santo. Pero con pena miña, claro, non puiden pasar porque engordei e xa non collía polo furado. Pero asomei a cabeza e vense os arranques da nave primitiva, porque a nave cai hoxe é de cemento, que é un engañabobos. Está andado cal, pero é cemento. A nave primitiva tirouse no siglo XVIII para meter o retablo actual que hai hoxe, que é un retablo barroco de bastante dimensións considerables, pero para meter o retablo estropearon a cabeceira da iglesia, que era unha cabeceira pequeniña, que ainda se conserva o modelo que é de régua, que esa sí que está intacta, e detrás hai pinturas murales, e máis hai as columnas da antigua bóveda, os capiteles e o arranque dos nervios. E claro, eu quedeime mirando para o arranque dos nervios, e o arranque dos nervios coincidía con 4 partes desa pedra incógnita. E claro, esta é a pedra clave da bóveda. E ten unha particularidade moi curiosa, que a clave significa a llave, é dicir, é a pedra fundamental do edificio. A que soporta a voz. Cae todo. Derrúmbase todo. Ten un valor arquitectónico e un valor simbólico. Tú, a ornamentación desa peza condensa a información de todo o templo. É como se estuvera condensada aí. Tú, por exemplo, en Regua, que é a iglesia que foi matriz de San Andrés, o florón da bóveda é unha rosa. Claro, é unha flor que se abre e ao abrirse dá un fruto que é a Virgen María, que dá o fruto que é Jesucristo, seu fillo. É dicir, é unha cousa clavadiña. É unha iglesia dedicada á Virgen, polo tanto, a flor é o símbolo máis bonito que hai da Virgen María, que tamén hai en Cedeira. O florón, a clave da iglesia parroquial de Santa María del Mar é unha flor, porque está dedicada a Santa María. Pero en San Andrés, o tipo, que era un iniciado, que non era un canteiro por aí dunha aldea calquera, permitiuse o lujo de gravar na pedra un símbolo celta. Que iso podían ir ao lombo, porque daimos conta que estamos en plena cristiandad, século XV. Pois ali hai gravada unha svástica helicoidal, que significa o camiño dos mortos hacia outro mundo. Fixaros que
curioso. Tú ali chegaba unha persona iniciada, miraba para ali e sabía perfectamente onde estaba. Igual que mirabas a pedra, que exactamente está trasladada, unha pedra que hai tallada en frente da porta por onde se entra ahora, que lle chamo eu o carné de identidade do santuario, porque daba unha información clave. Tú, ao ver aquela pedra, sabías quen mandaba ali. Igual que tú, cando sacas o carné de identidade, o enseñas. O que o está vendo sabe quen eres. De que sitio eres, a edad que tes, bueno. Pois ali está posta a Cruz de Malta, onde San Juane, é dicir, de San Juan de Jerusalén, é debaixo, esta a filiación, digamos que espiritual, e a filiación civil é o escudo de Andrade, que eran os descendientes do conde de Traba. Bueno, o escudo de Andrade está en moitísimos sitios. Dicías ti da firma dos Andrade, do arquitecto dos Andrade, e veume a cabeza que eu lembraba, claro, estábamos vendo a factura, no, de como recubriron ese santuario de Santo André, ese cura que tiña parte en Naraío, no? Non, Que non chegara... Irmaudo de Naraío. Irmaudo de Naraío que chegara aí e revestiran así, pois vouche ensinar agora, porque atopeino, a capela de Santa Mariña de Naraío, que mira como a recubriron tamén. Ves, efectivo e igual. Gustaba o estilo. Gustaba Pois lle o estilo este daquela e listo. Hai unha moi parecida a esta, tamén co mismo estilo, vamos a ver nun barrio, non sei se lle chaman Meizosos, ou como lle chaman, aluindo cara a San Adrián de Veiga, tamén lle puxeron el mismo sello, el mismo cruño estético. E claro, Pois non foi parte daquelo. Pois eso é a firma ladra. Iso, falando diso, dixen eu, ostris, mira, é que acordeime que andaban os Andrade tamén por Naraío e dixen eu, mira, ves, ao final recuperaron a igrexa. Os Andrade non fixeron eso. Os Andrade non cementaron. O escudo que hai de Andrade en San Andrés ten a súa peculiaridade. Porque a min gustame a heráldica, pero non son un sabio deso. Un día veu un home facer unhas fotos, que eu estou collín facendo fotos, el collino así de sopetón, que abrín a porta de San Cristía, esta colleu medo, e dixo, eu estou facendo fotos e ao mellor non se pode, se podes, home, podes, fai as fotos que queiras, que non vas gastar a iglesia nin os santos. E demos en falar, e dixo que eu publiquei uns artigos en Estudios Mindonienses, que é unha revista que hai de estudios históricos e artísticos da diócesis. E viña aquí para recoller non sei que datos que non tiña, entón estuve-me explicando, e dixo, vou facerlle unha foto ao escudo, dixo, porque non sei se saberás que este escudo non é dos Andrade de Pontedeume. Eu parecíamo, porque hai os Andrade de Pontedeume e hai os de San Saturnino, bueno, e dixo, isto era dos Andrades menores. E tú non ves que a franxa de Andrade, en vez de estar de dereita á esquerda, está de esquerda á dereita, porque eran bastardos. A heráldica dá información, incluso estaba pintado que sacaronlle a policromía é información heráldica. Importantísimo na heráldica. Claro, pero estes deberonlle pasar un cepillo, porque como se levantaba de moda a pedra lisa, así a pedra vista, claro, pero cargastes vos a información que tiña isto. Pero a franxa está posta do revés, para que o que lea esta información seipa que estes eran fillos de moza, que non eran do matrimonio de Andrade de Pontedeume. Manda carallo. Despois aquilo está cheo de cousiñas que teñen información por un lado e por outro, os barquiños, o ataúd, todo aquilo che está falando de historias casi todas, por non decir casi todas. Había máis féretros antes ofrendados, non? Agora só logo... A parede chegou a estar chea de ataúdes. Pero nos anos 70, ao faceren a carretera, Fraga e máis o párroco, empezou a fluir o turismo. Que antes non había tal turismo, nin tal caralho. E o señor obispo mandou retirar os cadaleitos todos dali porque daban unha imaxe moi de Galicia profunda. Que sacaran aquilo, e sacaronos todos menos un, que é dunha nena da Ortigueira, que sendo un bebé colleu meningitis. E a meningitis era morte segura, que non había salvación, ainda hoxe se che pega, dá abondo que ver. Ai, non ten moita cura. A mala non ten moita cura, Os pais da nena compraronlle a caixiña antes de que morrera. Pero a abuela, que hai unha foto ali delas,
de época. A abuela ofreceu a nena a San Andrés de Teixido que se libraba da morte que había levala todos os anos a San Andrés. E librou da morte, e veu todos os anos hasta a pandemia, que lle perdemos a pista. Era unha velliña que viña arrimada a unhas varas e cumpriu coa súa promesa hasta que se murió, de vir todos os anos, e contábanolo ali. Pero debeu morrer de Covid a pobre, que non volveu a aparecer por ali. Pero quedou a súa caixiña ali como testimonio de acción de gracias. Como aos barcos de xente que se afogaba no mar e ofrecenos a San Andrés para saliren a flote e trouxeronlle aquel detalliño para que constara que é un milagro de San Andrés. Mira ti. Oe, e o que nos queda por tocar, non, Melody? É dicir... Bueno, típico de ir a San Andrés e levar os San Andresiños. Os San Andresiños. Que hai... Cantos hai? 5 ou 7? Non sei, porque foron aumentando uns cantos cos anos. 7, creo que son 7. Sí, eu que non sei quen lles puxo San Andresiños, porque eu recordo de toda a vida chamarlle reliquias do santo. Reliquias do santo, verdad? É que eu escoitei máis iso que os San Andresiños. Mira, é que nos santuarios principales que había por aí, non en Galicia, senón en toda España, vendían o que se chamaban as reliquias, que solían ser de plata, de metal, aunque non fora noble, que consistían, hainas en moitas casas de Galicia, consistían nunha castaña destas castañas bravas, que solía estar engastada en plata, un cachiño de coral, engastado en plata, unha bola de azabache, un relicario, que era unha cousiña ovalada con unha reliquia dun santo, e agora non me acordo que máis... Sei que tiña unhas cuantas, unhas medallas, unhas cousas. Claro, isto vendíase nos santuarios. San Andrés era tan pobre, é dicir, que as facían de fariña de pan e pintábanas. Esta é o orixe humilde dos amuletos de San Andrés, que son, están relacionados ca leyenda da vinda de San Andrés nesa barca a Teixido. Está a barca do santo, está o peixe, porque San Andrés era mariñeiro, está a mau do santo, o santo, a barca, xa o dixen, a paloma fai referencia ao Espírito Santo que está no retablo posto no pico do altar. Que é unha paloma, é o Espírito Santo, está a Santísima Trinidade. E despois esa rosa, pintada de rosa, cae aí, chamaba, eu non sei como lle chaman, chamaban o pensamento. Era o pensamento, que naide sabía, viña de antigo, mas naide sabía porque se chamaba o pensamento. Agora non sei como lle chaman, pero xa non lle chaman así. E despois hai unha escada, que era a escada pola que San Andrés baixou da barca. O pé do santo, que era unha perna... A escada creo que está aquí á esquerda, aquí detrás. Sí, é que está aí violeta e vermella. Efectivamente. Debaixo da barca. O pé do santo, que aí non está, que é unha perna así da rodilla para baixo, que eu penso que eso facía referencia a un esboto, seguramente de plata, que houve aí algún tempo, e debo facerse de miga de pan. Ou de miga de pan, non, de fariña. Que aí non o hai. A mau do santo, que tamén pode ser que fora un esboto, porque os esbotos eran partes do corpo que colgaban das paredes do santuario, e claro, ao botar ali anos, acabaron identificándose con ese santuario. De acordo? Pois mira pa aí, Teña unha anécdota moi boa dun veciño teu, de San Adriano. Os de San Adriano eran moi devotos, foron sempre de San Andrés de Teixido. E unha vez falando con Balbino do Albardeiro, conocen? Sí, home. Balbino do Albardeiro é mundial. E dixenme que cago en tal, dixo unha vez foron... Eu non sei se fora a súa tía se quema ao San Andrés. E dixo, e a miña... Ali outra nena que había ali ao pé da nosa casa trouxeronlle as roscas e a min trouxeron unhas reliquias do santo. E a miña parenta comeu as roscas e eu collín as reliquias a papeinas, traguei todo. Dixo, me cago no demo maior. Falando de roscas, que aquí non damos puntadas en fío. Rosca... A paisana comeu as roscas, a Balbino tragou as reliquias do santo. Rosca ainda de rosca nelas, Rosca e rosca morena. Que me enterei hoxe, porque estamos na semana aquí en Madrid, donde estou eu agora, estamos na semana de San Isidro, e resulta que teñen nomes estas rosquillas, aquí. As tontas e as listas. As brancas son as listas e as morenas son as tontas. Eu non sabía.
Eu, unha vez que fun aí ao San Isidro a Madrid, que estaba aí, que fora a estudiar, tiña unha gana de falar o gallego, porque levaba xa meses ali, e xoaban virus de Carballo que arroscas. Me cago no demo, puxenme a falar que o gallego e contestaban en castellano. Dixe, ido rascar a barriga por debaixo. E xa nin arroscas buscote. Falaron, claro, debían ter a consigna do jefe de que non falaran o gallego, estaban en Madrid. Xe, vou falar o gallego cos das roscas. Ala, tomar por saco. E non che falaron o gallego. Eso é para non collerllas, Eu non llas collería. No, pois, é unha romería ben bonita tamén aquela, Sí, sí, o que pasa é que perdeu, Con Dis que outras cos anos- tonalidades, Dis que cos anos está perdendo bastante. como a todo. Como a todo vai perdendo. Como vai perdendo o Agora- galego tamén. Oiche, eu recordo cando iba ao instituto que tiñamos unha ansia co galego. E agora os nenos, eu estaba en Río Torto, botei 13 anos de cura ali. E levo aquí 6. E tanto ali como aquí, os nenos do catecismo falan todos o castellano. Non hai un solo que che fala o gallego. No. Anda carabillo, Hai o galego levache un futuro moi prometedor. Sí, bueno, eu penso que mentres estemos algúns facendo algo en galego non morrerá, pero non lle vexo moito futuro como non cambien as tornas. No, oicho, eu levo misando 29 anos en galego e os meus feligreses contestándome en castellano. Xa, la date, e seguinte, tanto. Pero ti non cedes. Eu non, porque tiña a cabeza dura como as pedras. O secreto está e voltamos, pechamos o círculo e vamos ao culto ás pedras, porque nós somos turrós como as pedras. Amén. Entón, somos duros como as pedras. Entón, os que vamos pa diante co galego non damos atrás. Sí. Que conste que en San Andrés de Teixido de Brau hai que misar en castelán, porque ven xente de todas as provincias de España e de todo o mundo. Entón hai que Mira que tamén... di Anxo González que di que bo galego ten ese padre. Teño o meu que me enseñaron. Houve quen se riu de min tamén porque non teño galego normativo. Dixo, non, normativo non falo. Eu falo o meu. Quixera eu falar o galego da Mariña, como Está fala. entreneirado con castellano, pero é o que nos chegou a nosotros, é a evolución que sufriu o noso galego. É dicir, eu sei... Por exemplo, decíamos o cura que me sustituiu a min en Río Torto o outro día, dixo, oye, que é colombiano. Lleguei a unha parroquia que le llaman galegos e empecé a celebrar la misa por el misal gallego e me viñeron a pedir, por favor, que les celebraran castellano. Xeu, claro, é que eu traducíalles, e tu líchelles o gallego normativo, e o gallego normativo ten palabras que nosotros non as entendemos ni sabemos o que dice. Sobre todo a xente da aldea. Claro, esta home viña de Colombia, por moito que quixera traducir, que non daba feito. E dixo, viñeronme pedir que lle fixera a misa en castellano. Xeu, bueno, por failo en castellano, Pero, bueno, eu xa digo, en San Andrés hai que facela moitas veces en castellano, en Cedeira tamén, porque ven moita xente veranear de Madrid e de outras provincias. Tampouco non quero ser mal educado. Que parroquias levas, Antonio, ti? San Andrés? A ver, se me acordo. Aí, Levo entón, Cedeira, has de levar máis de dúas. levo Cedeira, levo San Andrés, levo Regua, levo Esteiro, San Román, Villa Rube, Santalla de Cervo. E xa non me acordo se levo unha máis. E Piñeiro, e Fergracia, José. Piñeiro e Montoxo. É Montoxo. Sí, señor. Bueno, ainda levas unhas poucas, así a todo. Me parece que son 9. Pero, bueno, eu levo poucas. Ai, Oi, o cura do Valadouro leva 18, me parece. Leva todo o Valadouro máis Alfoz, solo. E na montaña, na terra xa, Sí, leva tamén. en cada 18 cada un. Que leve a Badín e todo iso leva un montón delas. E a Badín tamén leva un bon feixe. Por iso que eu non me queixo. Sí, porque o cura que me casara a min, que xa non é cura, Rubén, que é de Barreiros, Sí. un rapaz de Barreiros, é da miña idade. Un Son viño de máis Román. Chámanlles da Casa da Baliña. Sí, que o pai era pintor, andaba pintaba casas. E leva nos colores. Sí. Pois Rubén, cando estivo na zona de Abadín e todo por aí, facíalle, pero eu penso que o mes pasaba dos 2000 ou 1000 e pico kilómetros co coche. É imposible. De un lado para outro, Na zona da Badín, por certo, hai outro santuario que ten os orígenes precristianos, que é o San Cosme da Montaña. Tamén moi querido para a xente de Lourenzá, Mondoñedo, Valadouro, Asturias, Sí. Ribadeo. Aquí é moi concorrida. Ese era un santuario posiblemente dedicado a Esculapio ou a Asclepio.
algo metido nunha furada que hai que lle chaman o San Mordás, que foi cristianizado con San Cosme, que é patrón dos médicos. É unha das romerías máis bonitas que hai en toda a zona de Mondoñedo. A antigua Para que provincia. mirar. Cando queremos, porque Melo Di Maseu temos apalabrado algún ano, non sei se será este, penso que o mellor sí, algún ano facer a romaxe a De Santo. A Lourenzá. Ir ao Conde Santo. O Conde Santo, que non vos acabei o conto, as 3 barcas que fan o viaxe ao outro mundo son a Virxen da Barca, a barca que trouxe os restos do apóstolo Santiago de Palestina para Galicia, esa era unha barca según a leyenda de pedra, que é un mito cristiano, un mito celta cristianizado. Pero é que hai máis. O Conde Santo de Vilanova é outra arca de pedra que ven polo mar adiante desde Palestina. É dicir, eso está cristianizando outro mito celta que había aí antiquísimo. Non hai moito tempo tan deu un río torto. Eu tiña unha parroquia que chama Santa Comba de Órrea, que pertenece ao río Torto, que ten a iglesia tamén así costa abaixo. E viñéramos un ano a San Andrés e de camiño fomos a Santa Comba de Covas. E celebramos a Santa Comba xuntos, os de Río Torto e os de Covas. E esta Santa Comba de Covas é unha capilla que está no medio dunha isla. Tu que és de Nedó, mellor tes ido por ali. E cando sacamos a procesión, iba unha muller diante, que ainda fun outro día enterrar o home, en paz descanse, a semana pasada. Iba unha muller diante dicíndonos por onde tiñamos que ir, que o cura dali non estaba. E fomos dar a volta a un furado que hai no medio da isla con un sepulcro de granito antropomorfo. E eu ao velo, aquí hai un sepulcro de cantería. E dixo, no, isto non é un sepulcro, isto é a barca na que veu Santa Comba co seu fillo San Silvestre. Xa, collo, xa entendo. Santa Barca, Santa Comba foi co seu fillo San Silvestre, que foi papa, que non son da mesma época, pero en Galicia facemos cada encaldada con isto dos mitos. Sí, o Conde Santo, o que pasa é que o sartego, que é un sartego precristián e estrigilado, é un sartego de importación, non foi fabricado na península. Entón tamén se di que a barca de pedra é o sartego que trouxeron, trasladaron, claro. Claro, o sartego de Vilanova é único en toda Galicia, porque é un sartego non precristiano, é paleocristiano do século V. E parece ser, porque hai a lenda que o comprou o Conde Santo en Palestina, que o mandou polo mar adiante. Vamos a ver, se é a lenda. A historia é que, ao vir pola zona do sur de Francia, colleu-no ali e trouxo hasta Vilanova. Posiblemente por mar, hasta a Espiñeira, que a Espiñeira chamabanlle Morás, creo que antiguamente. Porque no século X era un elemento de prestixio enterrarse en sepulcros paleocristianos. O Cid Campeador e Doña Jimena, Fernán González, creo que é o conde de Castela e a muller, estuveron enterrados en sendos sepulcros paleocristianos reciclados. Era un elemento de prestixio. E no caso do Conde Santo tamén. E aí hai algo máis. Hai unha lenda dunha pedra, dunha barca de pedra que se movía por aí, que se cristianizou coa lenda do Conde Santo. A de Santa Comba, pero hai máis, todo vas polo literal adiante e falanse de pedras desas. Falabas de sepulcros antropomorfos, hai un no Pico de Ferreira, en San Sadurniño. Ese aposto que non chegou polo mar. O Pico de Ferreira non. Se escalas un pouco, ten a súa lenda marítima tamén. Está no curuto do Pico, que din que o santo de feito na igrexa de abaixo de Ferreira ten unha cadea pasada, o santo. E é porque escapaba seica algún viciño, seguramente, algo troll que collía polas noites o santo e o levaba para arriba, escapáballes pola noite e aparecía dormindo arriba no sepulcro que había no pico. Esas lendas hai tamén no San Cosme da Montaña, hai varias. E o datar o santo era unha maneira que lles facían antes para obligalos. Hai en San Xorxe unha capilla que non sei se caeu, estaba algo por lado de San Lourenço, que chamaban o San Aquilinato. E ataba un que sei que lle quería moi mal on tal Pepe da Patriarca, que tampouco non era bon. E sei que iba todas as noites atar a San Aquilinato, dicía San Aquilinato, ou matas a Pepe ou non te desato. E deixaba o atado
A ver se mataba a Pepe, pero sabe que vinha que non mataba. Pero non mataba a Pepe o santo. O outro tampouco non sería a chave das noces. Había, igual que a sacarlle o neniño a San Antonio, é dicir, non chudou hasta que me apareza o que perdí. Colgales boca abaixo. O San Antonio de Santo Tomé, que posiblemente seña o máis bonito de Galicia, o noso, que está ali que se pode ver, que non é ninguna historia miña. Levaranlle o neno, e tuvo sin neno moito tempo, me contaban na miña casa aos vellos, porque foi unha petición que lle fixeron para que apareceran cousas, e mentras non aparecera, pois apareceu, non sei se cansados de esperar ou porque apareceu, puxaronlle o neniño ali. Ditais que iso é como o cucufato con atarlle os crotalis. Eso debe de ser Melody. Unha cantidad de historias, eu que sei, porque os seres humanos somos tan polimorfos. A min o de se non faz tal, non che devolvo neno, soname o chiste do xitano este, bueno, contábano daquela cun xitano, pero era un que entraba a pedirlle nunca a misa fora, e entrou na misa e veu o Cristo ali grandísimo, no? Unha imaxe de Cristo, pero case realista, e poñía encima Inri, e dixo, Inri, tesme que facer o favor, botei unha lotería hoxe e tenme que tocar, como non me toque, puxoxe xa bravo, no? Dixo, como non me toque, veño de volta e queimote. E o cura que estaba ali asexando na sacristía dixo, me cago en diola, vou quitar o Cristo grande e poño un crucifixo pequeno dos baratos, non vai a ser que non lle toque, veña e coño grande e tal. Entrou de volta ao día seguinte, non é? Veu o crucifixo pequeno e dixolle, Enriquito, vai, que veña. Ese é moi malo, é moi vello. Xa se contaba cando iba á escuela. Chamate ao pai que viña aquí ahora tamén. Chamate ao pai que viña ahora mismo, que quero falar con él. Tía, Enriquito. Ai, Bueno, hai moitos contos que contar, pero se xa contamos un montón deles. Aí contamos uns cantos, levamos 1 hora 20 aquí dándolle a parola. Cando temos misas en Santo André? Antonio, xa para finalizar. Si, pregúntame moito por teléfono todas as semanas. Mira, hai misas o fin de semana. Sábados e domingo. A ver algunha máis. Os sábados ás 12:15, atención, e os domingos á 1:15. Porque teño que misar primeiro un cedeira ás 12 e despois ir palo. Sábados ás 12:15 e domingos á 1:15. E despois se o piden expresamente eu poido, failles pola tarde tamén, aí polas 5 ou por aí. Se ven algunha excursión ou algunha peregrinación ou que sei. Outro día viñeron. Eso xa terían que falar contigo. Efectivamente. Está na web o meu teléfono para que me chame. Estou á súa disposición. Bueno, entón, Melody, algo máis? Tocamos todo o que tiñamos que tocar? Non, é que falamos todo e máis. E ainda quedan cousas por falar de outras cousas. Ai, pois se te vexo algunha vez me cadra e che dar unha foto da Pacha. Ai, sí, por favor. E moitas fotos fixáramos da Pacha vestida de gallega. Sabes que non teño moi pouquiñas fotos, é de miña bisabuela. Non sei se foi... Pois non sei, hai un ano ou así, mandáronme polo Messenger de Facebook unha foto de miña bisabuela aí vestida de gallega e todo. Eu teño moi pouquiñas, quedaron todas na casa do tío. A bisabuela non foi de San Adriano, tua bisabuela veu dun sitio que lle chaman a Beledo. E o pai era torneiro, facía gaitas. Toma ya. Eu teño unha gaita que fixo o teu tatarabuelo, ou tatara que che seña. Caso de ainda toco ali en San Andrés de Teixido. Me mandaron unha foto disto. Sí, señor, era gaiteiro. E a tua abuela veu pai casada con un das Redondas. E despois das Redondas veu para San Adriano. E despois ali en San Adriano morreu. Estás sabendo aquí a vida da miña bisabuela. Da bisaboa de Melody. Pero é que miña bisabuela era un fenómeno. Enche un programa inteiro. Era unha persona especial. Oiche, fóramos pedir... Bueno, íbamos tocando, bailando. E fóramos a unha casa que non sei, non vou dicir quen é, que ainda vivo home. Estaba arrimado ao carro das vacas, mirando como bailaban. E a Josefa, antes que acabaron de bailar, foi pasar a pandareta. E non sei que disparate lle deu, que xa echa, pacha, levo dada, mai, tanto ratou. E vais a tua abuela co canto da pandareta mandoulle no medio das pernas. Quedou outra agachando. Che ben, que te como ben. A lo menos se non dá nada non digas burradas.
venga, ai, pam, mira, marchamos moito nos ritmos polo camiño, Dios mío, que lá, xa, José, fai como te atreviches. Me cago na mãe que o pariu. E tiña razón, oi, fomos ali alegrarlle un pouco o día, me cago na pau, e pom, para un pouco, plom, marchou Josefa. Estánnos dicindo aquí, estánnos pedindo unha última historia. A ver, Vale. Vou na poñer en pantalla a ver se a podes ler, se non leo xa eu. Para rematar, Antonio pode contarnos o problemiña que ten un venidero coa campana da igrexa, que dá para uns cantos memes, para unhas cantas bromas. Da igrexa de San Román, di. ai, no. Da iglesia de San... Ai, Dios. A iglesia de San Román ten un reloj destes que tocan, que non son campanas, é unha grabación. E viñeron para ali dous rapaces a montar unha casa de turismo rural. E eu, a verdad, a primeira vez que me chamaron a atención estaba moi alta, xa fai uns anos. Baixámosla un pouquinho. Pero despois empezaron con tira e a floxa, que tal e que cual, que tumba e que dalle. E dixeron que me iban denunciar. E dixo, pero entonces, por que denunciarme? É dicir, vamos a chamar as autoridades, a Guardia Civil, que veñan medir os decibelios, hai pola lei uns decibelios, por encima dos cuales non pode haber determinado ruído cerca das viviendas. E entón veu a Policía Local de Cedeira, fun eu, viñeron os técnicos, viñeron eles, e quedou posto según a lei. Despois, ao parecer, non só ía nas últimas casas dos veciños e protestaron. E agora vai vir unha empresa homologada outra vez medir os decibelios, para que tal, e para que cual. Espero que se amañen e se compoñan, home, sin andar reñindo, nin andar con malos rollos. É que eu penso que a igrexa estaba antes, non? Que a casa rural. Claro, pero se eles exigen os decibelios que marca a lei, hai que poñelo. Digo eu, vamos, eu non sou moi listo, nin estudiei leis, pero eu non saio por xa nin por pericán, que a min é igual, que eu non estou ali ao pé. Pero eso porque non é unha campa real, pero se fose unha campa real, exixille ti a campa de verdade os decibelios. Vamos a ver, estes son estes relós que se puxeron tamén en Río Torto, en moitos sitios por aí, que é unha grabación, me parece, do reloj de Londres ou do Vaticano. Sí, e ten unha melodía. Efectivamente, tan, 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 bom, bom, bom. E o meu fillo son mañailos. E claro, os veciños pagaron o reloj, teñen dereito tamén ao hilo. Eles tamén queixanse porque se está a moito volumen, aquilo é atronador. É o que lle sei facer. Ao final, vai haber aí un tira e afloja, me parece a mí. Non, eu que non quero que se garreen, home, porque non vale a pena garrearse, porque hai moitas máis cousas, problemas moito máis peliagudos. Mira, dinos Ana Belén, eu vivía cerca da igrexa e nunca me molestou. Ela vivía cerca da igrexa. Claro, esas son apreciacións personales, é o que queres que che diga. Eu nunca tuve un problema e vivo moi cerquiña, a 30 metros dunha igrexa e nunca tuve un problema con iso. Sí. Eso depende de como te críes. Se te críes con eso ao lado, non che fai nada. Claro. Eu, por exemplo, onde me criei, cantaba o galo no poleiro ao pé do meu cuarto, andaban as vacas ás veces aturroadas debaixo onde dormía eu. Estaba en hora. Unha pregunta que che vou fazer. Estaba en hora o galo? Porque hai un galo na lobeira onde son eu. Hai un galo que teño escoitado ás 2:20 da mañá. Que? E veña. Eu dicindo, pero... Oi, che tes que ter cuidado, porque se cantan desa hora dicen que os van a morte. Ai, así que se ves que toda apreta o pescozo. Cantaban na casa dun veciño, na miña non. Suelen cantar algo ás 6 da mañá ou por aló. Eu dormi igual aunque canto o galo, non teño problema. Ai, bueno, eu un solo non me fai mal. Agora, acórdome unha época que tiña a miña sogra polos, que o día que veu matalos, dixen eu, axudo cheu. Porque é que é verdade, xa jaleaban todos, xa... Eu no fundo da miña casa, pero eu non santo cando se mataba o galo, os botaba o de menos, sinceramente, home. Botaba o de menos porque ele formaba parte xa do teu entorno. Sí, claro, faltaba che algo no día, dices, claro, aquí falta... Eso pasa co reloj tamén, se estás acostumbrado a falta che algo. Claro, pero un só bótalo de menos. Ahora, cando hai 8 polos e os 8 van pajalos... Porque además canta un e canta os outros, que é unha orquesta. É un non parar, é un non parar. É como los satélites, pero aviar.
Pero bueno, non veñan malas cousas que iso vai se tornando, grazas a Dios. No. E deitar, amigos. Antonio Rúa, moitísimas grazas por ter aceptado esta conversa, moi enriquecedora para min, Melody, para ti. Pois claro. É que eu pasaría ainda non sei cantas horas máis Outra hora e escoitando. media máis aquí, pero haberá seguir. Conocer unha bisneta da Pacha, hombre. Sinceramente, te digo. Habemos facer por quedar en Santo André, para tomarlle algo. Habemos facer por ir a Santo André para tomarlle algo. Para tomar algo, o almorzo tamén me lo dou. E botar unha falada. Vale. É Melody. Sí. Facemos por quedar en Santo André. Hai moito que non vou a San Andrés, ademais. Pois non vou choro, ben non sabe Dios. Bueno, moitísimas grazas. E a vos dicirvos que moitísimas grazas por ter chegado ata aquí. Agardamos, Melody Maseu, mas Antonio tamén, que vos gustara todo o que nos contou Antonio, que non foi pouco, que vos enriquecera moito esta noite, que o pasarades ben con nós. É a penúltima, lembrade, o último programa está por vir, o mes de xuño, o primeiro ou segundo luns de xuño, teremos programa final de luns de TEA, e a terceira semana, entre o 20 e o 23, teremos o terceiro Maratón da Lobeira. Aí queda iso, dito por primeira vez. E aí que poden propoñer temas, que non temos temas. Sí. Podedes propoñer temas por privado, xa sabedes, nas nosas redes, no noso móvil que sempre poñemos en Nunca Chamades, podedes propoñer temas para o último programa desta tempada de luns de TEA. Con isto, grazas por chegar ata aquí. Antonio, non te vayas ata que acabe a música e xa cortarei e despídome de ti como Dios manda. Grazas por ter chegado ata aquí, vémonos noutra e apertas. Veña, boa noite. ha ha ha